atópome, como vedes, nun cemiterio actual. Estas tumbas modernas teñen moi pouco parecido, lóxicamente, coas primeiras construcións funerarias coñecidas da nosa prehistoria, coas mámoas, as protagonistas desta reportaxe. As máis antigas foron feitas polos nosos primeiros arquitectos hai uns 6.000 anos, moito antes incluso que as grandes pirámides de Egipto. Neste documental imos coñecer as mámoas máis destacadas da nosa provincia de Pontevedra e dos seus arredores. Benvidos, pois, a O Espía da Natureza. Cando chegaron os primeiros seres humanos a nosa Terra? Parece ser que hai entre 100.000 e 300.000 anos, pero polo momento é imposible precisalo. Tampouco sabemos por onde entraron no noso territorio, aínda que os xacementos arqueolóxicos máis remotos se atopan en Louselas, Ribadeo, na Piteira, Toén ou nas Gándaras de Budiño, ao sur da provincia de Pontevedra. As primeiras comunidades de Homo erectus que pisaron a actual Galicia dedicábanse á caza e á recolección de froitos silvestres. Por este motivo eran nómades, xa que ao remataren a comida nun lugar debían trasladarse a outro. Ademais, as condicións climáticas eran peores que na actualidade, con épocas especialmente frías nas que se puido chegar aos 25 graus baixo cero. Con todo, hai uns 7.000 anos o clima mellorou, e isto permitiu o desenvolvemento dunha agricultura a base de cereais e da gandería. As comunidades humanas fixéronse máis sedentarias e apareceron as primeiras aldeas máis ou menos estables. A partir dese momento, xorden unhas tumbas de gran tamaño coñecidas hoxe como mámoas. Coas máquinas modernas que temos hoxe, tal vez se podería construir unha mámoa como esta nun só día. Pero fai 6.000 anos a cousa debeu de ser ben distinta e tremendamente laboriosa, porque estas pedras poden chegar a pesar varias toneladas e para movelas había que arrastralas con cordas e rolos de madeira. Está claro, polo tanto, que forza humana e moito tempo tiveron que ser imprescindibles para levantar estes monumentos. As mámoas son os primeiros monumentos de gran tamaño feitos polos nosos antepasados. Atópanse preferentemente en chairas de media montaña, ás veces preto de antigos camiños e lugares de paso natural. Foron construídas para enterrar os mortos, pero o destacar na paisaxe, o concibirse para seren vistas desde lonxe, servían tamén para marcar o territorio dos vivos. En Galicia temos miles delas, a maioría moi mal conservadas. Ademais de mámoas, chámaselles modias, medoñas, medorras, mamas ou cortellos dos mouros. A construción dunha mámoa era un proceso longo e complexo. En primeiro lugar, tras preparar a zona, cavábase unha gavia que actuaba a modo de cimentación. De seguido erguíase o chamado ortostato de cabeceira. As demais lousas apoiábanse unhas nas outras e reforzábase a estrutura con cuñas e contrafortes. Algunhas destas cámaras posuían tamén un corredor de entrada. Unha vez rematado o dolmen, recubríase cunha capa de terra que logo se aproveitaría para subir as grandes lousas que tapaban por enriba o monumento. No remate cubríase o túmulo cunha coiraza de máis terra e croios. No exterior de algúns, fronte á entrada, púñanse unhas pezas rituais de pedra coñecidas como idoliños. E xa estaba todo listo para celebrar os primeiros enterramentos.
Pero moita xente cree que as mámoas foron construídas polos mouros, unha especie de seres prehistóricos con forza sobrehumana e poderes máxicos que posuían enormes tesouros e podían chegar a vivir ata 400 anos. Nalgúns casos, eran as mouras as especialistas na construción destes monumentos, as mellores megaliteiras. Estes son os restos da Casiña da Moura, unha mámoa situada no alto do Monte Castrove, en Meis. Chaman así Casiña da Moura porque se cree que foi construída por unha moura moi forte e habilidosa, xa que puido transportar estas lousas e as que faltan na súa cabeza o tempo que fiaba. Ademais de construir as mámoas e de vivir nelas, os mouros empregaríanas como cortellos para gardar os seus porcos que tanto apreciaban, a modo de trincheiras para protexerse dos ataques dos cristiáns, e as máis grandes e espectaculares serían os palacios dos seus reis. Como vemos na nosa mitoloxía, os mouros e as mámoas son inseparables. Esta arquitectura funeraria coñécese co nome de megalitismo, palabra que procede do grego e que fai alusión ás grandes pedras que se empregaban para construir os monumentos. Pero as mámoas non son o único legado que nos deixaron as comunidades campesiñas desas épocas remotas. Tamén se inclúen no megalitismo os círculos líticos ou crónlets, peches circulares de pedras fincadas no chan, feitos e cadra con fins rituais. Na provincia de Pontevedra consérvanse dous que quizáis sexan prehistóricos. O máis coñecido é este. Está situado nas abas do Monte Lobeira, en Vilanova de Arousa, e conta cun anel de 18 metros de diámetro. O outro sería o Altar do Sol, en Alperiz, Lalín, chamado así polas dúas pías que adornan a súa pedra de cabeceira. Para moitos investigadores, estamos ante os restos dun dolmen máis, neste caso de grandes dimensións. As lapas, menires, pedras fitas ou pedras fincadas son outro tipo de monumento megalítico. Son grandes rochas chantadas en vertical que se pensa servían tamén para marcar o territorio de cada clán. A pedrafita de Currás, en Marín, é un posible menhir, pero o que non ofrece dúbidas do seu carácter prehistórico é a lapa de Gargantáns, en Moraña. Mide máis de 2 metros de alto e ten varias cazoletas gravadas na súa pedra. É un monumento abraiante. Os construtores das mámoas seguramente crían nunha vida despois da morte e adoraban a deuses. Pénsase isto porque os defuntos eran soterrados con enxovais que os acompañarían na súa viaxe ao outro mundo. No Museo de Pontevedra consérvanse moitos destes obxectos, a meirande parte atopados en escavacións realizadas na península do Morrazo. Sorprende que moitos deles estean fabricados con materiais que non existen en Galicia e que na maioría dos casos apenas teñan sinais de uso, o que indica que foron elaborados exclusivamente para o morto. Restos humanos non aparecen porque a acidez do noso solo os desintegrou. Outra proba da crenza destes nosos antepasados noutra vida é que no interior de moitos túmulos aparecen pedras pintadas ou gravadas. A lousa de cabeceira da mámoa de Parada de Alperiz, en Lalín, conserva, como vemos, multitude de figuras ondulantes. Debaixo do túmulo, formado pola terra e as pedras, está a cámara funeraria, o sepulcro, tamén chamado dolmen, anta ou arca. Nalgúnas das súas paredes interiores apareceron restos de pinturas, que son, atención, polo momento, as primeiras pinturas dos nosos antepasados. Esa mámoa cuberta de vegetación, a de Couto dos Mouros aquí en Rodeiro, tenas. Imos coñecelas. Para ver as ditas pinturas, vou meterme por ese buraco feito hai séculos polos buscadores de tesouros.
Deus. A verdade é que entrar por aquí non é nada, pero que nada doado. A ver se non me mato. Ahí están. Son os típicos zigzags. Os motivos pintados nas cámaras megalíticas son en xeral puntos, triángulos, zigzags ou liñas ondulantes. Os campesiños de hai 5.000 anos conseguían a cor vermella con óxido de ferro, a negra con carbón vegetal e previamente empregaban un reboco branco que se obtiña con caolín. O significado destas pinturas descoñecémolo, pero crese que estarían vinculadas ao mundo máxico e espiritual dos seus creadores. Certamente, o interior destes lugares resulta un pouco claustrofóbico, pero isto non lles importou en absoluto aos buscadores de ouro. Buscadores de ouro, que aventura! E todo por un clérigo chamado Pedro Vázquez de Orjas. Sí, este home vira tumbas semellantes a estas en América cheas de ouro e de prata. Por iso, a principios do século XVII, rexistrou as mámoas galegas co seu nome, que listo, e despois pediulle permiso a Felipe III para que llas deixara escavar. O rei aceptou 3 anos máis tarde. A burocracia xa era lenta daquela. A cambio, claro, dunha parte das riquezas que se atopasen. Tesouros nas mámoas. A voz correuse e a partir dese momento desatouse semellante febre de ouro en Galicia que, aínda que había lendas que aseguraban que os ditos tesouros estaban custodiados por enormes serpes, a xente abriu e saqueou miles das nosas mámoas. O que atoparon dentro xa máis o saberemos, pero con eles seguro que comenzou a destrucción destes importantes monumentos. A busca de tesouros orixinou a destrucción de moitas mámoas, pero non é esta a única causa do seu deterioro e abandono. O expolio das súas pedras para facer casas, alpendres e valos, a construción de camiños e estradas, as tarefas agrícolas tamén minguaron moito este tesouro cultural. O seu estado actual de conservación é pésimo. Moitas aparecen convertidas en vertedoiros de lixo, cubertas de vegetación ou sufriron actos vandálicos. Pero as mámoas seguen moi pegadas á nosa cultura popular. Moitos lugares foron bautizados cos seus nomes, e mesmo hai empresas que botan man dos símbolos do megalitismo para a súa imaxe comercial. Os cortellos dos Mouros son a primeira arquitectura monumental da historia de Galicia. Un tesouro cultural no que perduran malamente as primeiras manifestacións artísticas coñecidas dos nosos antepasados. É obriga de todos coidalos e protexelos. Hai uns 3.600 anos construíronse as últimas mámoas. Co desenvolvemento agrario, algunhas persoas fixéronse ricas e poderosas. Convertéronse entón nos líderes, nos primeiros xefes dos grupos. Pero estes xa non querían ser soterrados cos demais, senón eles sós. Por iso surdiron tumbas como esta, as cistas, nas que se colocaba un só cadáver, probablemente en posición fetal. Despois da época das cistas veu a castrexa, pero non sabemos seguro como se soterraba xente nela. Sospeítase que era no interior dos mesmos castros ou preto deles, pero só son hipóteses. E despois dos castrexos viñeron os enterramentos romanos e cristiáns que xa eran moi semellantes aos actuais. Ben, como non resisto a tentación, vou probar esta cista de fai uns 3.500 anos.
Vaya. É espaciosa e bastante cómoda. Ata pronto. Ola, atópome, como vedes, nun cemiterio actual. Estas tumbas modernas... Es imposible. Es imposible. Yo no.